Faliche algunha vez de Houdini? Houdini foi o máis grande escapista deste século e de toda a historia. A arte do engano, chamaría eu. Máis ben a arte do misterio. Que estás facendo ti, que tens que andar as agochadas? Benvidos todos a grande ilusión! Que todo o mundo nesta vila se vai deixar impresionar polos 4 trucos dun moinante calquera. Oi, Caleria. O mellor mago do mundo precisa do mellor axudante. Mas era o que eu precisaba para resolver os meus problemas. Segues aí? Sí, estou aquí. Ese desgraciado vai me matar o fillo. Realmente sucedeu así? Perdóame, señor, os meus pecados. E os que vou cometer. Non se preocupe, don Tomás. Xa fago todo. Faltan os cartos que guardaba para as obras. Florencio. Mentes non se demostre o contrario, vostede é o principal sospeitoso. Veña, cabo. Dispare dunha vez. Non o fagas! Que fixeches, Blas? Aparten todos, aparten. Mataches un home, Blas. Non vexo o lugar do disparo. Que foi o que pasou, Inés? Escoitei un disparo. Blas pegoulle un tiro a este home. É certo iso, cabón. Conteste. Meu tenente, podo explicarlle todo. Conteste. Así Deus me leve. Tranquilícense, donas e cabaleiros. Por fortuna para min, o cabo Blas goza dunha excelente puntería. Permítame que me presente. Edmundo Sebastián, mago e practicante de ilusionismo. Iso era o que eu lle quería explicar, meu tenente. Todo isto forma parte dun espectáculo. Xa o ves. O que non teño tan claro é quen foi o que deu máis espectáculo de todos os presentes. Vai a facer garda ao alto da sexta. Xa falaremos pola noite. A súas ordes, meu tenente. Gracias pola súa colaboración. Podo dicir que lle debo a vida. Estou ben seguro que de precisar auxilio médico estaría nas mellores mans.
ou, cando menos, nas máis fermosas. Para min é un alivio que non se precisasen os meus servizos. Sería unha desgracia que lle pasara algo a este señor. E iso porque a súa arma está un pouco desequilibrada. Se quere, probamos camiña desde máis lonxe. Non, cabo. Nin os máis grandes magos tentan a sorte dúas veces no mesmo día. Moitas gracias, donas e cabaleiros de Celavella. Emprazos a que asistan os meus dous seguintes números. A cada cal, máis espectacular. Benvidos todos a Grande Ilusión. Na lectura de hoxe, escuitamos a importancia do perdón. Mediante o seu sacrificio, Xesús perdoounos. Deixounos libres de todo pecado, limpos, puros. Puros como debera ser o aire que respiramos, aínda que, desgraciadamente, o pozo negro dos de San Rosendo poña a prova a nosa resistencia e dificulte o cumprimento dos nosos deberes. Abado Laureano, onde vas con tanta presa? Paquiño, tens que atender ti que houve un momento atrás con teu pai, eh? Agora non podo, mi madre. Estou no máis interesante. Vas levar unha labazada que non che van quedar ganas de ler máis novelas de vaqueiros. Pasa para dentro, home! Xa vou. Se en vez de ler noveliñas lle prestases cabeza aos estudos... Que faz aquí, Leocadia? Mira ti que pregunta. Esta é a miña casa. Que estás facendo ti, que tens que andar as agochadas? Que gardas aí? Cousas do concello. Pois eu son a muller do alcalde. Está ben. Pero non lle podes dicir nada a ninguén, eh? Que é todo iso? Parecen... Non parece nada. Son cartos. Isto son bonos do Estado. E valen moito. Moito. Máis que o billete máis novo saído do Banco de España en Madrid. E hai moito. Unha fortuna, Leocadia. Unha fortuna. E que imos facer con tantos cartos? Moitas cousas. A traída de augas, electrificación, pavimentación das rúas. Isto é o progreso para Celavella. Eu non entendo nada. E logo, que pensas que íamos facer cos cartos que o Ministerio destinou para as obras? Eu pensei que todos eses cartos eran nosos. Estes cartos trouxe o Secundino, o da aldea de Dora. E hai que ter máis cuidado con eles que se fosen nosos. Secundino, o fillo da Morocha, que casara con Álvaro. Si, sí, home, que lle deran un posto en gobernación. Iso sí que é bonito, ser funcionario. Se tiveres un pouco de ansia, xa lle estabas buscando algo así para o teu fillo. Si, sí, ese é Secundino. O conto é que son moitos cartos. E mentres non se decide que facer con eles, é mellor que ninguén saiba que están aquí. Pois buscáchelo. O tal Secundino non ten fama, precisamente, de guardar segredos. Accipitet manducate es hoc omnes. Hoc est in corpus meum. Aquí está, o famoso truco de atrapar a bala coa boca. Todo un clásico da maxia. Chung Ling So. O número co que se fixo famoso foi o do fusilamento. Un desafío á morte mediante o cal lle disparaban e ele atrapaba a bala cos dentes. Este número provocoulle a morte o 23 de marzo de 1918. Xesús. Efectivamente, un truco moi perigoso. E realmente atrapan a bala que lles disparan? Todo é unha ilusión ben argallada. Non existe ningún poder especial. Só unha boa posta en escena, unha tremenda habilidade e unha grande astucia para ter o público no papo. Sí, pero a xente viu como Blas cargou a bala, como disparou e como o mago caía co impacto. Se cadra, realmente non caeu polo impacto, senón que se tirou ao chan para disimular.
Sí, pois o chinliese non lle saí moi ben. Desgraciadamente, canto máis grande é o espectáculo, maior é o risco. Todo unha arte. A arte do engano, chamaría eu. Máis ben a arte do misterio. Un home dispara e o outro recibe un impacto. Pero sucedeu realmente así. Que queres dicir? Que na maxia non todo é o que parece. Faliche algunha vez de Houdini? Houdini foi o máis grande escapista deste século e de toda a historia. El poñía a súa vida en xogo en cada número. Eu daría o que fose con tal de achegarme por un instante e igualar a súa grandeza. Para nós é unha grande honra que se hospede nesta casa, Edmundo. Gracias, a honra é miña. Aquí cobramos por adiantado. Non vai a ser o demo que desapareza como a Houdini ese. Por suposto, dona Leocadia. Iso non supón ningún problema. O prezo por noite no El Dorado é de 3 pesetas. Non sei onde pensa vostede que está. Podemos lle facer unha rebaixa tendo en conta que vai representar aquí o seu espectáculo. Non, non se preocupe, alcalde. Con este billete dunha peseta será máis que suficiente. Quererá ser o meu axudante, Paquiño. Moi ben. Agora, por favor, examina os anacos do billete e amosallos ben claro ao público. Por favor. Se fixese este truco cos billetes que ten mi padre na caixa forte, seríamos ricos. Paquiño! Non, non lle berre, dona Leocadia. Non é máis que un rapaz ilusionado. Ilusionado. Un rapaz que non dá máis que desgustos. Pois para compensala, se vostede mo permite, voulle facer un regalo. Ai, que bonito. É moi amable. Dona Leocadia, no. Moitas gracias. En realidad, o agasallo non é ese. Entón, cando vai facer o espectáculo? Hoxe a noite? Non, hoxe non pode ser, porque o material que preciso está de camiño. Pero se quere, podemos anuncialo xa. Seguro que non se chama así, per tanto tempo. É tan fino. Pois Edmundo e mais eu somos moi amigos, xa ves? Se non é por min, o truco da bala non se fai. E ademais de guapo... E ademais de elegante, ten que ter vos fígados para poñer a vida nas túas mans. Eu só compensalo xa se me pon a carne de galiña. Que tens que dicir ti da miña puntería? Todo o mundo sabe que non és que anda a tinarlle a un burro a 3 pasos, Blas. É menos que os vasos que levabas en riba. O dado gardente foi para quitar o frío. Como ti non mo quitas. És ben pesadiño. Como te vexe aquí a señora Otilia, vai me poñer a pan pedir. Pois decímoslle que xa estou facendo un truco de maxa que me ensina o Edmundo. É que truco é ese? A ver, dona, ti sabes o que é a prestidixitación? É o que vou saber, Blas. Pois é facer xogos de mans. Mira que divertido é, mira. Ponte quieto, Meliciano. Non podo estar quieto. E ti sabes se é certo eso que din de que Edmundo é quen de soltarse de todas as cadeas que lle boten en riba? Eu só che digo que se me encadeasen a ti non ia ter ningún interés en soltarme. E non terás que ir ao cuartel, alma de Deus. Non te preocupes por min, que desde que fixen o truco da bala teño o tenente na palma da mão. Que me fablas. Oito e sereno. Dería gracias de que non o expediente. Se isto se chega a saber na comandancia, non me quero imaginar as consecuencias. Por non falar de se algo sae mal nese maldito truco. Vosté diría o garrote vil polo asasinato a sangre fría dun civil desarmado. Non volverá a pasar, meu tenente. Dixo estea completamente seguro, cabo. E pola conta que lle ten, non lle quero ir falar máis dese tal mago.
Polo que vexo, meu marido non lle fai moita gracia ao señor Edmundo Sebastián. Pois eu non penso perder o seu espectáculo no Eldorado. E dallen. Hola, Inés. É que todo mundo nesta vila se vai deixar impresionar polos catro trucos dun moinante calquera. Co seu permiso, meu tenente, son máis de catro. E non somos... Cabo, xa esqueceu a nosa conversa. Non, meu tenente. Vaite facendo idea de asistir ao espectáculo, Venceslao. Para unha cousa interesante que temos en Celavella non penso perdela. Non o debides, Inés. Asistiremos. De feito, non penso quitarlle o ollo de enriba. Sí, donas e cabaleiros. Escoitaron ben. A calquera capaz de atarme de xeito que eu non poida desfacelo, no? Pagareille 5 pesos. Pois veña, soltando os 5 pesos. Cabo, preste un pouco máis atención, por favor. A xente vai pensar que é o meu cómplice. Parece cousa de meigas. Nada máis lonxe disto, dona Leocadia. Non se fíen dos seus ollos. Nos meus espectáculos nada é o que parece. Como poden adivinar, son capaz de escapar de calquera sitio a pesar incluso de estar esposado. E do cuartel da Garda Civil? De aí, aínda máis fácil, amiguinho. Queremos verlo. Sí, sí. Todo o seu tempo, señores. Todo o seu tempo. Achéguese, Florencio. Hoxe somos poucos. E seguro que aquí diante escoita mellor. Deixe estar, don Tomás. Aquí estou ben. Teño bo oído. Veña, home, non teña vergonza. Aquí hai sitio de sobra. E así non me fai levantar a min tanto a voz. Veña, ande. No. Vostede debía saber mellor que ninguén que para facer espectáculos na vía pública debe solicitarlle permiso á autoridade. E máis se vai utilizar armas de fogo. Considerei que o participar o Cabo Blas en todo momento se estaba a cumprir a lei. E créame que o sinto, tenente. Non quero entrar a valorar a actuación do Cabo. Penso que empezamos con mal pé. É todo pola miña culpa. Pero créame se lle digo que non houve mala intención. O meu único pecado é querer dar sempre o mellor dos espectáculos posibles. Por min non vai haber inconveniente. Sempre que se cumpra a lei, por suposto. Magnífico. Ocórreseme unha forma de que consumemos as dúas cousas. Que lle parece colaborar comigo no próximo número? Penso que non me estivo a escoitar, cabaleiro. Propóñolle o seguinte. Métame no calabozo completamente esposado. Se non son quen de sair, vostede sae gañando e darame o meu merecido. Veña, tenente, anímese. Vexamos do que é capaz. Isto é pouco menos que facer mofa da xustiza, señor alcalde. Tenente, o único que lle pido é que me axude a certificar a miña valía como escapista diante dos seus veciños. É un simple xogo. Ese é o problema, señor Edmundo. A xustiza non é algo co que dar espectáculo. Lembreo. Boas noites. Bo, é o que esperaba un bo espectáculo. Tranquilo, Paquiño. Edmundo Sebastián nunca defrauda o seu público. O espectáculo debe continuar. Señor Edmundo, que é un escapista? O escapismo é a especialidade da maxia que me dedico eu. Consiste en ser capaz de sair dos lugares máis difíciles. Tomás, non comeches nada. Temo que o do Pozo Negro acabe provocando unha infección, señora Otilia. De feito, cada vez ven menos xente á misa de diario. E algo se poderá facer. A parroquia non ten cartos. Cartos? Nos. Os demais sempre primeiro. E logo, cando che fan falta as cousas, xa non tes. Igualiño que cando eras pequeno. Pero agora xa non son un neno. E teño que resolver problemas graves. É o terrible que non sei como facelo. Un veciño meu, Secundino, díxome que lle trouxe unha morea de cartos ao señor Laureano. Sei que son para obras, pero igual de sobra. Que? Dixen algo malo? Que non, me morro con todo.
Dixo que me ia axudar, que contase con vostede pro que fose e agora botas atrás. Eu non dixen tal. Sí, dixen, pero non... Non para isto. Unha cousa pegarlle un tiro a alguén e outra faltarlle o respeto á Garda Civil. Se o sabe o tenente, acabo facendo gardas en Fernando Po. Cabo, non podo facer o espectáculo sen a súa colaboración. Pois é tan bo mago como di, non precisa de min para nada. Non podo meterme en problemas. O mellor mago do mundo precisa do mellor axudante. Debería sabelo. Alguén con carácter. Alguén que saiba estar no seu sitio e que resolva situacións máis complicadas. Vai ser difícil que topen cela bella alguén así. Eu creo que xa topei. Que non. Por nada do mundo. Non podría vostede, non sei, vender algunha propiedade da igrexa? Non, Lourano. Sabe perfectamente que para iso necesito un permiso do obispado e que tarda uns meses. Don Tomás, non me veña vostede con esa. Sabe moi ben que eu non lle podo facer nada. Vostede ten moito que facer na súa man. Eu, alcalde. Son os cartos para as obras públicas. Para atraer o progreso a Celavella dunha vez por todas. Non me pida que gaste na igrexa o que debe de ir para beneficio de todos. A igrexa tamén é de todos. Dígallo vostede, Leocadia. Élle como un carneiro, don Tomás. E xa sabe como se pon cando son cousas de política. Señor cura, eu non lle podo facer nada. Todos temos que cumprir a lei, é o primeiro. É un préstamo? Se me dá un pouco de tempo... É o que me faltaba por ver. Se me endizaba levantar a cabeza. Ser vostede tan insensible. Sabe que lle daría os cartos de mil amores. Pero son para o pavimentado das rúas e a iluminación. Celavella non pode prescindir diso. Se vostede me puidese prestar os cartos que preciso. Xa. E meterme en problemas outra vez, como cando os trabucos. Sinto, pero non pode ser. Entón, o interfecto comezou a proferir insultos contra a benemérita na persoa do cabo Blas Pizarro, polo que non quedou outro remedio que proceder ao seu arresto aplicando escrupulosamente os procedimentos referidos no Código Militar. Xa bonda, cabo. Só espero que vostede non tivese nada que ver con isto. Co seu permiso, meu tenente, pero teño numerosas testemunhas que poden certificar o que dixen. Toda a xente puido ver como o señor... A xente Sebastián... non ve outra cousa que aquilo que lle ensinamos. Non é así, señor Sebastián. E ás veces as cousas resultan ser o que parece. Tampouco o esquece. Está ben. Vostede gaña. Por esta vez. Cabo, leve o señor Edmundo Sebastián a cela por desacato e insultos á autoridade. A súas ordes, meu tenente. Un momento. Cabo, xa se pode ir esquecendo de dormir o quente. Esta noite vai pasala no cuartel vixiando o preso. É todo en orde, tenente. Encerre o cabo. Benaventurados os xenerosos, porque a eles lles ha regalar Deus o seu reino. Deus o pague, don Tomás, pero prefiro ter o meu reino na terra. Aquí, polo menos, hai títulos de propiedade.
5 pesetas. Isto é unha pequena fortuna. Sorpréndeme vostede, Florencio. Pois non se sorprenda tanto. Eu son un home honrado. E pago sempre as débedas religiosamente. Pois se ten débedas, devolvalle os cartos ao pobre desgraciado que anda metido con vostede nestes negocios. E xa estou facendo. E nin que dicir ten que con todos os respectos. Mire, colla os cartos e faga con eles o que lle pete, que son seus. E non lle dea tanto a caletre, que non é bo. Explíquese vostede dunha vez. Advírtolle que a igrexa do Noso Señor non é un lugar para as súas argalladas. E eu non estou para lerias. Pero que tan desconfiadinho é así a todo. Se non fose porque vostede é crego e porque nos coñecemos, pareceríame malo. Precisamente porque nos coñecemos, tenme que dar unha explicación. Apostas? Utiliza vostede a sagrada casa do Noso Señor para facer apostas? Isto é demasiado rastreiro mesmo para vostede. Ordénolle que saia agora mesmo desta igrexa. Pero non se me poña así, home, non se me poña así. Xa o Noso Señor seguro que non lle importa. Total, é o único que fago na súa igrexa é decidir por quen aposto. E iso diz que non é pecado. Mire, de algún xeito me terei que gañar a vida, non? E aí xa lle vai a penitencia, home, xa lle vai a penitencia aí. Veña. Lucrarse a costa da fé é pecado, non o esqueza! Paquiño, ti non virías o meu cofre, non? Xa o teño claro. O que? Xa non quero ser nin detective, nin paleontólogo, nin escritor. Vou ser un gran mago como o señor Edmundo. Vaya, non quería o demo máis para rir. Mago. Como levanta a cabeza dos libros, vouche deixar o cu como un tomate. Empezarei de axudante. E despois terei o meu propio espectáculo. E darei a volta ao mundo. E voltarei a Celavella cando sexa famoso. Pero este neno, Tulio. Ademais, estiven practicando. Que faste con estes cartos, Paquiño? Mira, mi madre, case me sae. Demo de Rabaz. Como te colle, vouche dar unha que vai valer por dúas. Pero que pasa aquí? No teu fillo, que... Eu non fixo nada. Sáquete-me de diante. Esa rapaz, muller. Pero claro, de tal pano tal saia. Podese saber onde está o meu cofre? Teño eu. Usei no para guardar os bonos na caixa forte. Ai, moi bonito. Pois xa mo podes ir devolvendo. Que nesta casa todo o mundo collo que non é seu. Tranquila, muller, que xa vou. Eu teño aquí un billete dunha peseta. Moita fama, moito calor. Boas noites, tenente. É todo ben? Sí, tan só un lixeiro contratempo. Pero sei dun cabo que vai a estar facendo gardas ata o día do xuízo final. O señor Edmundo conseguiu entrar no calabozo? Sí, fillo. Pero asegúroche que non vai sair dalí ata que aprenda ben a lección. De momento, o cabo Blasa vai pasar ali toda a noite sen sacar ollo de enriba. Pois como ya entro o sono... Paquiño! Por desgracia, é posible que o rapaz teña razón. Pero ainda así é imposible que ese moinante vaya a ningures. A pechadura da cela é ben segura. Ese home quedou ali coas mans esposadas ás costas. Thank you.
Pois sí, Tomás. O maior espectáculo do mundo. Eu pensaba que o maior espectáculo do mundo era o circo. Mira, aquí fala da xira que Houdini fixo polos Estados Unidos hai un par de anos. O seu derradeiro espectáculo. Así que este era o gran Houdini. A lenda máis grande da maxia e o escapismo naceu en Budapest, no 1874. Fillo de Rabino. O seu verdadeiro nome era Erich Weiss. Ni sequera o seu nome era auténtico. Era o seu nome artístico. Tamén os papas o cambian cando son elixidos. Pablo. Sendo moi neno, emigrou aos Estados Unidos e aos 11 anos xa traballaba de aprendiz de cerralleiro. Seguramente dai aprendeu moito. A partir de 1900 empezou a ser coñecido polos seus espectaculares xogos de maxia e escapismo. Maxia era o que eu precisaba para resolver os meus problemas. Ou mellor, un milagre. Iso foi o que lle faltou a Houdini para seguir vivo. Un día, hai 2 anos, Houdini retou o auditorio a que o golpease no abdomen. Un mozo boxeador golpeou nun momento no que estaba distraído. A cara de Houdini púxose branca. Minutos despois, Houdini pediu que o golpeasen de novo. Esta vez estaba preparado para recibir o golpe e o boxeador atopouse cun abdome duro como un carballo. Houdini, unha vez máis, deixou impresionado ao público, pero non se decatou de que rompera o apéndice. E que pasou? Que ese foi o seu derradeiro espectáculo. Aquela lesión puido con él e non lle permitiu seguir escapando da morte. Baites. Leocadia! Xa me tardabas. Leocadia, colliches ti os bonos que estaban no cofre. Eu que o collero, que cousas tes? Laureano, pasou algo, estás moi mala cara. Paquiño, fuchiste. Dime que fuchiste. Non che vai pasar nada. Mi padre, Paquiño. Eu non fixe nada, sólteme que me está mancando. Colliches ti. Laureano, quere explicar que lle pasa? Faltan os cartos que guardaba para as obras. Ai, Virxe Santísima, non están os cartos. Ten que haber unha explicación. Alguén o viu guardando os cartos? Non. Eu guardei os cartos no cofre e logo metínos na queixa forte. Iso foi ás 9:00. Vou dar aviso. O ladrón non pode estar moi lonxe de Celavella. Non sei vostedes, pero eu teño unha coartada perfecta. Isto é unha desgracia. Laureano, fago favor de tranquilizarse. Cando viu os cartos por última vez? Pouco despois de que... Pouco despois de que o cabo Blas me detivese. Non era iso o que ia dicir. Semella que ten vostede a coartada perfecta, non sei. Pode parecer un pouco fachendoso pola miña parte, pero así é. Vou ao cuartel a analizar as pegadas do cofre. Xa falaremos. Tenente, se quere, podo lle axudar. Lembre que sou un experto en desaparicións. Advírtolle que este é un mal momento para provocarme, señor Sebastián. Edmundo! Edmundo conseguiu fuxir! Que sorpresa, acabo. Un pouco tarde demais para alborizarse, non creo? Agora mesmo volvo a meterle... Se lle ocorra facelo! O circo xa está montado. Temos cousas máis importantes que facer. Boas noites. Boas noites. Ten que entendelo, padezo de mononucleose. O menudo cuartel resulta prexudicial para a miña doenza de fígado e non podía quedar aquí por máis tempo. Xa falaremos diso despois. Agora o que me preocupa é recuperar os cartos que roubaron o Eldorado. E como descubra que vostede tivo algo que ver con iso, terá que facerse a permanecer nunha cela moito tempo. Non é necesario que se altere. Se vostede me dixa que... Non quero que me explique nada. Mentes non se demostre o contrario, vostede é o principal sospeitoso. Sinceramente, agrádame que vostede pense que pude cometer semellante roubo mentre estaba pechado na cela do cuartel. E por iso mesmo creo que debería saber... Xa sei todo o que preciso. Vostede de algún xeito conseguiu fuxir da cela. Roubar os cartos e presentarse de novo no Eldorado como se tal cousa. Só me queda de descubrir como o fixo. Que trabucado está, tenente. Nin o mesmo Houdini sería quen de facer tal proeza. Faga o favor de retirarse. E non abandone Celavella ata que lle dea permiso, señor Sebastián. Desde logo que non vou marchar. Mañá teño unha función. O meu público agarda por min e non o penso defraudar. Bos días, tenente.
quero que teña isto moi presente, Florencio. O noso señor non se comprace coas trampas. Pero que trampas? Eu só fago apostas, eh? É como Deus manda. Que trampulleiro nunca lle fun. Non meta Deus nos seus enredos, que el non nos pide que fagamos estas cousas. Ah, así que quería falar comigo por iso, eh? E non sería por outra cousa? Non sei que outro motivo podía ter. Pois non se preocupe, don Tomás. O pecado máis eu nunca tivemos problemas, ata agora. Os cartos que gaña agora, hanllos quitar do lombo no inferno. Vostede debería saber que ninguén dá nada de balde. Home, de balde non. Algo sempre queda polo camiño. Pero non deixe de ser boa feira, eh? Mira unha cousa, eu recomendo. Compoñer 5 pesetas, eh? Seguro que conseguía os cartos que precisa para a reparación. É o seu rabaño, hallo agradecer. Florencio altruista. Ainda por riba non queira facerme creer que a súa preocupación é a reparación do Pozo Negro. Mira unha cousa, señor cura. Aquí todo o mundo mira polo seu, menos eu, que miro polo meu, eh? E dalgo teño que comer, e vostede teña que facelo mesmo. Ademais, por unha vez non a van condenar, ó. Apostamos, cobramos, repartimos os cartos, é para a casa. Que non pode ser, xa está. Por moitas necesidades que teñamos na igrexa, non podemos recorrer ao pecado para mañar os problemas. Se que engaña é a igrexa, non creo que o noso señor vai a poñer moitas pegas, digo eu. Vostede máis eu somos diferentes. Madia leva, eu teño cartos e a vostede non. E debe de ser o primeiro cura que coñezo que fai tal cousa. Está ben, non insisto, está ben. Vostede non quere que lle meta unha man, non pasa nada. Pero dígallelo vostede ás súas beatas cando lle veñen á misa. Xa que lle veñen. Como fede. Non deixa de ter gracia que todo isto ocorra coincidindo coa presenza dun mago en Celavella. Demasiada coincidencia para o meu gusto. Por iso lle tomei as pegadas ao señor Edmundo Sebastian. E cal foi o resultado? Na caixa había pegadas de Laureano e de Leocadia. E tamén de Edmundo. Pero non eran recentes. E a caixa do Eldorado sabe se foi forzada? Non. Examinei na conciencia e non atopei o máis mínimo sinal de violencia. O cal quere decir que ou ben o ladrón coñecía a combinación da caixa forte ou foi feito por un profesional. Sería unha decepción que un home tan encantador... Será todo encantador que queiras, pero empezo a estar farto dos seus numeriños. Non lle tomo mal, Venceslao. Edmundo aproveitouse da inxenuidade do cabo, pero pense que foi polo ben do seu espectáculo. Xa sabe como son os artistas. Non, non sei como son. E ademais tivo o atrevemento de decir que o motivo da súa fuxida foi a comida do cuartel, que era nociva para a súa doenza do fígado. Ese home non é máis ca un exhibicionista. E os cartos son unha tentación para calquera. Onde vai? O Eldorado. Creo que xa vai sendo hora de coñecer ao señor Edmundo Sebastian. Pois é que vai. Fago favor. Boas noites, Laureano. Boas, don Pablo. Que? Vai tomar algo? Non. Só lle viña devolver o cofre. O cofre? Na. Dello, señor Edmundo. Eu non quero saber máis dele. Pero non era da súa muller? Si, era. E tamén estaba cheo de cartos, don Pablo. Pero a mí xa me deu suficientes dores de cabeza. Mellor que volvo co seu antigo dono. Edmundo está no almacén montando o escenario. Ajá, non hai problema, xa ayudou agora. Precisamente quería falar con él. Agradezo yo. Moi ben. Cando che diga, tira da corda. Agora. Non podo. Debeu quedar enganchada ou algo. Vaya por Deus. Vostede, por favor, podenos axudar? Desde logo. Díxome, Laureano, que lle dese isto. Xa non é miña. É un agasallo que lle fixen a señora Leocadia. Sí, pero Laureano sei que prefire que quede vostede con ela. Xa sabe, co tema da desaparición dos cartos e todo iso... Entendo. Onde quere que lle poña? Deixa por aí. Que teño que facer? Axude ya Paquiño a tirar da corda.
Eu ben podía, o que pasa é que está enganchada. Imos todos a vez. Unha, dúas e tres. Gracias pola axuda, señor... Pablo Veiga, abogado. O famoso Pablo Veiga. O detective máis famoso das Fisterras de Europa. Vindo de vostede un afago que se me considere famoso. O meu nome non aparece nos cartéis polas rúas, nin nos panos dos teatros. Nin falta que lle fai, vostede xa aparece nos xornais. Edmundo Sebastián, un fervoroso admirador da súa carreira en contra do crime. Gracias. Señor Edmundo, imos usar isto. Sí, pero ten cuidado, paqueño, non te vayas mancar. Por hoxe traballates dabondo. Podes marchar. Ata logo. Paquiño, agarda un momento. Moitas gracias. Fuma vostede? Ás veces, pero non me apetece, gracias. Pois entón, a min tampouco. Baites. O bello truco do cigarro. Ademais de detective, non será vostede mago. Quen me dera. Non son máis que un espectador, un afeccionado. Non hai moito merquei un libro que fala sobre magos contemporáneos. Habíalle gustar. Ten un capítulo entero dedicado a Houdini. Coñece vostede a Houdini? Era o máis grande. Gracias a xente como él, o mundo é un pouco mellor. Sabía que mesmo foi quen de escapar dos calabozos de Scotland Yard. Sei, non. Eu estaba ali. Na rúa, por suposto. Viu no actuar. Tivo que ser impresionante. Esa non é a mellor palabra para describilo, señor Veiga. Foi moito máis que impresionante. De feito, eu estou aquí gracias a él. Chegou a falar con él. Créame se lle digo que non foi necesario. El sabía dicir as cousas en palabras. Calquera que estivese atento podía entender perfectamente a mensaxe. E que mensaxe era esa? Para sabelo, terá que vir vostede mañá ao meu espectáculo. Matilde, sabes cal é o xeito máis eficaz de escapar dun sitio? Non, Pablo, pero imagino que ti xa terás unha teoría. Máis ou menos. O mellor xeito de escapar dun sitio é non entrando nunca nel. E para iso tiveches que ler ese libro? Pois sí que teñen méritos os magos. As mentes máis brillantes non sempre atopan as solucións máis complexas. Xa, pero os magos non buscan solucións. Só crean mentiras. E iso non che parece importante? Real ou inventado, o máis valioso é o que nos fan sentir. Lograr o que para os demais parece imposible. En isto, Houdini era o mellor. Aquí contan un número. A Houdini atábano cunha corda e ocultábano detrás dun pano que tiña un burato. O mago sacaba a cabeza por ali e despois tapábanlle cun saco. Cando o descubrían, o que estaba ali era outra persoa. E o mago aparecía no lugar máis inverosímil que podías imaginar. Ás veces ao lado do público, que levaba un bo susto. O truco está en facer creer que hai algo onde en realidade non hai nada. Ou ao revés. Así foi como se cometeu o roubo. Que sei, que sei, que xa o sei. Como poden comprender, o primeiro afectado polo roubo son eu. E aínda son sospeitoso. Terenos informados. Adeus. Que, alcalde, problemas cos de gobernación? Como non aparecen eses cartos, vai ser un desastre. O meu nome posto en dúbida e adeus ao presuposto municipal. Estamos traballando para topar o culpable. Non teño dúbida que acabaremos dando con él. Sí, xa vexo. O máis importante é non defraudar o público. E se para iso temos que enganar, faremos. Entón,
Cando podrei tragar sabras con lume? Creo que mañá non vai poder ser. E o mellor tampouco pasado. Pero algún día, co destramento axeitado, seguro que o faz de maravilla. Non te deixes enredar, Paquiño. Fazme caso, digocho por experiencia. Estaba ya a explicar a Paquiño que a maxia ten algo de talento e moito de traballo. É necesario practicar, ensaiar, ata que o número saia a perfección. E para iso debemos dominar o noso corpo. Facelo invulnerable. Non me faga rir. Reto a quen queira que me dé un golpe. Eu mesmo. Como queira. O corpo dun mago é a súa ferramenta, ten que saber como utilizala. Para demostrálo, o cabo Blas golpeárame no estómago e todos poderán comprobar que son inmune á dor. Procedamos. Señor Hernán. Está ben. Que? Sí. Non se preocupe. Non é tan duro como dicía. Pero é que vostede deulle a traizón. Que foi el que me pediu que lle batese, eh? A min agora non me veñe con lerias. Vexo que ten vostede moitas ganas de participar, cabo. Pídolle, por favor, que me dé a outra oportunidade. Agora. Boas tardes, Florencio. Ya, pase. Sinto moito facelo vir ata aquí, pero... Tanto ten, culleme de camiño. Vostede dirá o que quería. Pois, comentar unha cousa con vostede. Pensou mellor do que lle dixen onte. É vostede moi convincente, Florencio. Home, senón, a ver que facía polas feiras adiante. Pero que lle vou dicir a vostede, que é cura. Non se preocupe, don Tomás. Xa fago todo, Vostede dá-me os cartos e eu traio as ganancias. Pan comido. Vai ser a miña obra do mes. Necesito saber como fai para decidir as apostas. Pero iso non lle podo dicir, home. Xogadores somos supersticiosos. Non ve que se lle digo igual me cambia a sorte. Mire, as apostas andan 10-1. Bote vostede contas. €250. Gañar cartos coas apostas, é pecado. Oi, Caleria. A que quere facer? Poñerse a pedir á porta da igrexa? Florencio, non se pase. Pero mira unha cousa, señor cura. É un negocio redondo, É honrado. E ademais, gracias a Deus, tamén é moi seguro. Que me di? Que pasa se perdemos? Non imos perder. Fágame caso a min. Veña. Se me quero condenar ao inferno, teña por seguro que é iso que teño que facer. Bo. Mire, eu xa non lle podo falar máis claro, Así que para a próxima vez deixeme quedar tranquilo na casa. Boas noites, Danines. Canta xente. Non está así de público nin cando poñamos películas de vaqueiros. Películas, películas. As películas nunca superarán un bo espectáculo de maxia. As de agora non, pero xa verá cando veña o cine sonoro. O cine sonoro. Que disparate ese, Paquiño. Pois en América xa existe. América está moi lonxe. Pablo, deixese de adiviña, se conte como foi o roubo. Se é certo que o sabe. Que algo desapareza non quere dicir que o roubasen. Que quere dicir? Que se perderon 25.000 pesetas. Todo o contrario. Deixe que lle explique. En realidade é algo moi sinxelo. A solución era tan evidente que nin sequera se nos ocorreu a posibilidade de valorala.
¿Qué quiere decir? Masia. A caixa onde Laureano guardou os cartos ten un mecanismo similar a esa. Paquiño, segues aí? Sí, estou aquí. Ese desgraciado vai me matar o fillo. Tranquila, Leocadia, non é máis que un truco. Métese o obxeto. Pechas a caixa e, cando se volve a abrir, voilà. O obxeto desapareceu. Ainda que en realidade segue aí, agochado. Un mecanismo de dobre fondo. Moi hábil este mago. Pero entón os cartos están... Na caixa. Sempre estiveron aí, ainda que non nos atopásemos. Ben, daquela todo solucionado. Os cartos seguen en mans de Laureano. Non. Agora tenos Edmundo. Como? Pero non quedou vostede de devolver a caixa ao Eldorado. Fíxeno. Pero Laureano non quería quedar con ela e pediume que lle devolvese Edmundo. Ah, estupendo. Así que os cartos acabaron nas súas mans. E por riba sen facer nada. Está claro que ese home non é ningún aficionado. Probablemente tampouco un ladrón, tenente. É unha monxa de caridade. O que pasou puido ser pura casualidade. Igual Edmundo nin sequera sabe que ten os cartos. Ese home é un ladrón. Cabo, por favor. Roubou 25.000 pesetas, meu tenente. Ainda non roubou nada. Pero está a piques de facelo. Sou nada. Este menino vai me matar a desgustos. Se non xa verá. E agora, respectable público, vou facer o meu último número. Será a miña particular homenaxe ao ilustre Harry Houdini, do que aprendín que un home podía escapar de calquera sitio, incluso da morte. Pero antes, pido a colaboración dun voluntario. Aquí temos unha fermosa señorita que nos vai axudar. Señora. Déalle aí, buena boa, o seu bo. Pablo, tenente. Laureano. Que foi, tenente? Devolvelle os cartos. Que? O que vou facer é moi perigoso. Non. Vanme atar con esta cadea de maneira que non me poida soltar. A continuación, metereime neste tonel cheo d'auga e o meu axudante Paquiño poñerá a tapa. Unha vez dentro e coa tapa posta, aguantarei 2 minutos sen respirar. Ao cabo dese tempo que mediremos con ese reloxo de area, deberei estar fora do tonel. Se é que sigo vivo. Mira, vai nos aforrando o traballo. Por favor. Cabo, vostede vaya pola porta de atrás. Non vai a ser que o mago se lle dea por fuxir por ali. O mago? Pero non tenete... Queren decir que foi él. Cabo, obedeza. Despois de pechalo cadeado, os meus axudantes deixarán a chave sobre escenario, á vista de todos vostedes. Perfecto. Agora, necesito a súa axuda para meterme no tonel. Señora, o reloxo, por favor.
deteñe. Tranquilo, Laureano. Deixe que remate o espectáculo. Como tranquilo? Roubome 25.000 pesetas. Fixo sen intención. O cofre ten un dobre fondo. Edmundo utilízao para un dos seus trucos. Pero regalou-lle a Leocadia. Segue pensando que foi sen intención. En realidade foi Leocadia que insistiu en quedar con ela. E vostede foi que meteu os cartos. Xa. E por que non os devolveu? Eu ata aí non chego. Ainda menos mal. Que algo saiu mal. Aquí non hai ninguén. Rastros de auga. Evidentemente son do mago. As pegadas desaparecen ao chegar á porta. Por atrás non saiu ninguén. Non lle quitei ollo a porta. Está seguro, cabo? Xúrolle, meu tenente. Desta vez tiña os ollos ben abertos. Isto non ten xeito nin dereito, Pablo. É imposible que ninguén puidese sair daqui sin ser visto. Llama o ladrón diante, non o detiveron. Isto é unha historia rocambolesca, tenente. Un home que comete un roubo e que despois é capaz de fuxir de xeito inexplicable. Creo que Houdini estaría orgulloso do seu alumno. Perdóame, Señor, os meus pecados e os que vou cometer. Ti sabes que eu unha escoba de cando en cando e iso por facerlles algún punto no Eldorado, que senón igual ni sequera iso. Señor, ti botaxe os mercaderes e xogadores do templo, pero eu son débil e isto é unha necesidade. Non podo multiplicar os cartos como ti fixeches co pan e cos peixes. Señor, isto é por unha boa causa. Bos días, cabo. Non atende ninguén. Vai un momento arriba. Últimamente a todo mundo lle dá por desaparecer e sempre cando vostede está cerca. Desta non terá nada que ver, non? Eu que vou ter que ver. Eu estaba a facer a rolda. Só vin un momento. Estás a tomar o pelo, Matilde? Eu? Non, cabo. Burlase da autoridade de un delito. Outros, por menos que a iso, acabaron na cadea. Sei, noé, ten razón. Pero é que non podo esquecer que escapou diante dos seus fociños. Por lo menos xa levou o seu merecido. A que se refire? Aquí onte lle dei unhas fregas a ese delincuente. Como? Dábase moita fachenda. De ser moi forte poder aturar calquera golpe. Así que lle deu. Pediu moel. Caeu agarrando na barriga. Tiñas que escoitalo laiarse. Queixábase como se fose un neno. É iso que dicía que tiña corpo de ferro. E onde lle deu?
Pobre Laureano, qué desgusto le vou. Parece unha alma en pena. Que che parece? Fuxir cos cartos dos veciños. Ese pecado non ten perdón. Quen estea libre de pecado, que tire a primeira pedra. Meu Tomasiño, se todos fósemos tan bons como a ti, outro galo nos cantara. Non diga esas cousas, señora Otilia. Eu son tan pecador como a calquera. Tomás. Fixen algo do que me arrepentirei o resto da miña vida. Fixen apostas, señora Otilia. Apostas? Foi para conseguir cartos para as obras da igrexa. Pensaba que a causa justificaba. Como se fosen para construir outro Vaticano. Empezase apostando e acábase... Vaite saber como se acaba. Agora xa está. Se gañamos a aposta, non sei que farei cos cartos. O mellor devolvollos a Florencio. Florencio. Ese home non ten outra cousa que facer que enredar un pobre cura. Un cura que non soubo estar no seu sitio. Xa non se pode facer nada. Ainda podemos facer algo, Tomasiño. Rezar. E que cree que levo facendo durante todo o día? E que che parece unha misa para que Florencio non gañe esa aposta? Confiteor Deo Omnipotenti, Beata María Semper Virgine, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioane Baptista, Santis Apostolis Petro et Paolo, Omnius Santis et Divi Pater, qui a peccare nimis cogitatione, verbo e opere, mea culpa, mea culpa. Non é de dicir, pero creo que Houdini se sentiría orgulloso do seu discípulo. Orgulloso do ladrón? Mira que leva os cartos e fuxir sen deixar rastro, inda por riba, no medio do aplauso do seu público. Gustaríame dicir que hai algo que non encaixa nesta historia, pero non podo. O señor Edmundo estará agora tratando a súa doenza de fígado nos mellores restaurantes do país. Se Blas chega a saber isto, seguro que aínda lle batía máis forte. Golpeou? Non o sabías? Non. Como foi iso? O señor Edmundo quixo demostrar a súa forza, así que Blas deulle dúas veces no estómago. A primeira fixolle bastante dano, pero recuperouse e logo... Matilde, lembras que che preguntei cal era a mellor maneira de escapar dun sitio? Sí. Non entrando nel. Iso que ten que ver agora? Acábaseme de ocorrer que tamén hai outro xeito. Cando nos chegamos, o mago estaba rematando a súa actuación. Laureano, Venceslao e Maiseu quedamos na entrada. E o cabo foi vixiar a porta de atrás. Así que todas as saídas estaban vixiadas. E podemos asegurar que non saiu por ningunha delas. Pola de atrás non, seguro. Onde quere chegar, Pablo? Há unha hipótese que non se nos ocorreu a todo agora. Que? Que o mago nunca saiu do Eldorado. Como? Pero iso non pode ser. Revisemos os acontecementos. O mago métese no barril. Paquiño ponlle a tapa e o mago queda oculto. Unha vez fora da vista dos espectadores, o mago soltase das cadeas e sai. O tempo vai pasando e o mago non aparece, porque en realidade xa non está ali. Fainos creer que hai algo onde en realidade non hai nada. Agora o mago está fora do escenario e diríxese cara á porta de atrás, deixando ao seu paso as pegadas de auga. Pegadas que foron feitas adrede para desviar a investigación. Ali, Edmundo empeza a quitar a roupa. Mentres todos seguimos atentos ao escenario, el pon a roupa seca e garda mollada para que non pingue. Logo, corre a agocharse. O reloxo da area chega á súa fin. Tarda moito, non? Xa pasaron os 2 minutos. Aquí non é ninguén. A idea do mago era agocharse no Eldorado ata que pasase todo o rebumbio e logo sair sin que o vísemos. Excelente teoría, Pablo. Lástima que xa non nos vaya para nada. De seguro que a estas horas xa está benónse gastando os nosos cartos. Eu non o creo así. Non pensará que está agardando por nós? Pois temo que, por desgracia, non lle quedou máis remedio. Axúdenme a buscalo.
Mire, tenente. Aquí tengo los cartos. ¿Qué es eso? Parece una carta. E va dirigida a ustedes. Estimado Pablo, supoño que neste punto permitiráme chamalo así. Se está lendo estas liñas significa que xa non estou neste mundo. Sei que non fai falta que yo diga. Comprobou no vostede mesmo e doulle en hora boa pola súa pericia. Sabía que ia morrer. Discúlpeme por non despedirme personalmente, pero xa sabe que a morte non entende de asuntos pendentes. Ademais, debo confesar que, aínda que seguise vivo, tampouco o faría. Sí, está supoñendo ben. Pensaba fuxir cos cartos e saía vivo deste último número. Que lle dicía o mantenente? Cabo, faga favor. Non se equivoque, nunca fun un ladrón. Se pensaba quedar cos cartos é porque, aínda que eu non o idease, vostedes mesmos se emperraron en entregarmos. Entenda que non se recibe un agasallo así a diario e sería parvo se non o aceptase. Máis aínda cando un xa o consideran culpable. No fondo non lle falta razón. Pídelle desculpas a Laureano e a Leocadia da miña parte. Nunca tiven intención de crearlles tantas molestias. Portáronse comigo como a uns señores. E dígalle a Blas que non se preocupe pola miña morte. Levaba moito tempo enfermo e antes ou despois tiña que pasar. Xa saben o que dixo o gran Houdini. Un mago non é máis ca un actor que finxe que é un mago. Nós tampouco podemos fuxir da morte. En todo caso, foi unha honra para min morrer como a máis grande. Antes de despedirme, quero lle pedir un último favor. Non fagan pública a miña morte. Entérrenme en calquera fosa común e deixen que o espectáculo continúe. Canto menos ata dentro de 5 ou 6 anos. Pero non esquezan revelar o que aconteceu pasado ese tempo. Nunca enganei o meu público e quero seguir así ata o final. Non o fagan só por min, senón por todos os que dedican a súa vida a crear ilusións, polos que aínda son capaces de maravillarse. Fágano en honor á maxia. Afectuosamente, Edmundo Sebastián. ¿Qué? ¿Cómo foi? Estea tranquilo, señor cura. Déixese de lerias. ¿Cómo foi a aposta? ¿Gañamos? Desta vez non acertou, eh? Como? Desta vez trabucouse. Gracias a Deus. Usted é un bailar na criba. A ver se xa clara sobre o que quere. O que quero? Que me diga cal é o seu método. Que ven ver aquí para facer as apostas. Oh. Supoño que agora xa tanto ten. Mire, cando vostede parte a hostia, parte andou sanaco, non? Pois eu fixo-me xo máis pequeno, é o da dereita ou da esquerda. E que? É nada, xa está. Despois os collo, non ten ciencia ninguna. Pasa que desta vez fallamos. Parece que xa non somos un bo equipo, eh? Tanto ten. Xa conseguirei os cartos dunha maneira máis nobre. Máis nobre, máis nobre. Tomos cartos, ó, tomos cartos e cala a boca. Non entendo. A que ven isto? Non fallara? Desta vez vino tan nervioso que fixen a aposta contraria. E mire por onde acertei. Naciñe de pé, señor cura, naciñe de pé. Agora sí, vou ter que cambiar de método. Como usted xa non é de fiar. Podíamos facer douro, pero... A causa da morte parecía un ataque ao corazón, o exame forense revelou a presenza dunha elevada dose de estricnina. A
acusan a teu irmán. Fágame caso. Nestes asuntos sempre hai cartos polo medio. Iso non quere dicir que fose Moisés. Non me pidas que sexa razoable, Pablo. É meu irmán. Quería poñer unha conferencia coa Habana, coa Sociedade de Fillos de Celavella. Imos axudar a Moisés. Non sei como, pero imos axudar. Xa levo 5 anos en velo. Moisés la vas de perder. Se ninguén o axuda, Moisés está perdido. Así que terei que embarcar para Cuba canto antes.